Imaxinas que eu fose, por exemplo, profesora universitaria e nas miñas clases estuvera así con unha nota, mirando para ela, lendo palabra por palabra todo aquilo que se supón que lle teño que ensinar ao meu alumnado? Imaxinas? Ti crees que eu sería unha boa profesora? Ti crees que podería ensinarlle algo a alguén? Ti crees que estou sabendo facer o meu traballo? Crees que tería algunha credibilidade á hora de dicir que sei do que estou falando? Ningunha, verdade? Porque se soubese do que estou falando, non necesitaría ler palabra por palabra unha nota. Non che parece? Ben, pois se isto aplica para os profesores e profesoras, por que non aplica para a clase política? Por que cada día máis permitimos e normalizamos que unha persoa vaya ao seu posto de traballo a defender unha postura leendo un papel, mirando para o papel e sin ni siquiera mirar ao interlocutor ou interlocutora co que está debatindo? Isto é saber facer o seu traballo. Eu téñome que creer que esta persoa sabe do que está falando. Pois probablemente non teña nin idea e solamente sexa un mero actor ou actriz intentando desempeñar un papel para o que nin sequera se prepara. Porque, oes, polo menos, mira, estudiáralo un pouco para que parecera que sabes do que falas. Que eu entendo que se leve un papel, que se leve unha nota, que se leve unha tarxeta. Eu, como non o vou entender eu? Disléxica, claro que o entendo, pero unha cousa é que ti leves unha nota en donde poñas como unha especie de escaleta coas cousas importantes que dis ti, isto non se me pode esquecer, e leves así como frases titulares desas cousas que non se che poden quedar atrás, pero logo desenvólvelo falando de xeito natural porque sabes do que estás falando e sabes o que estás querendo defender, e se non o fas así, vasme perdoar, pero unha, non sabes facer o teu traballo e dúas, polo visto, tampouco tes ningún interese en aprender a facelo. Eu creo que xa estaría ben de pagarlle soldos públicos a xente que nin sabe nin ten interese en aprender. Pero vamos a ver, é que eu xa non sei a que extremo imos a chegar. Disimulen, hombre, disimulen! E despois esa é precisamente a peña que máis exixe a outros profesionais que sepan facer. Mira, sabe lo que che digo? Que vaya ben, que boa falta fai.